A historia da lingua naceu porque había unha cooperación xa previa e un contacto entre dous grupos, o grupo recreacionista Mendiño e o grupo Pestiño, de banda de Señaca, que estaba integrado no colectivo Frente Comisario. E ambos traballaban na Casa da Xuventude, na altura, que naquela época era un viveiro de actividade, había moitísimas organizacións, grupos, persoas que pasaban por ali facendo todo tipo de cousas, e a propia Casa da Xuventude se prestaba e era un lugar onde se podía facer actividade. E dese contacto surxiu de forma natural, casi espontánea, a iniciativa, porque nos coñecíamos e alén diso estábamos, digamos, moito próximos tanto na actividade que facíamos como na ideoloxía e no pensamento, na filosofía de traballo que tiñamos. A idea surxiu do grupo Mendiño e os Pestiño inmediatamente dixemos que sí, nos puxemos a iso. Para nós foi moito importante naquela altura, para o creacionismo da época, porque foi unha das primeiras iniciativas de cooperación, digamos, para alén do local, que na época hai que lembrar que era unha época que non había internet, nin había redes sociais, por tanto era moito difícil, o propio creacionismo era un movimento recentemente non moi antigo, se creara por volta dos mediados dos 80, non había moita experiencia na cooperación. E a Historia da Lingua foi, digamos, un dos primeiros proxectos que permitiu unha cooperación con grupos de diferentes lugares da Galiza que fixo que estes grupos se coñecesen, que as persoas se coñecesen, que se trabasen contactos e que de aí surxisen iniciativas para o futuro. E por Historia da Lingua foi unha das primeiras iniciativas que tivo na mesa o Movimento de Defensa da Lingua, que foi a primeira organización coordenada do movimento recreacionista de base. Entón, por esa razón para nós é importante, na actualidade, pois iso é un dos factos que permitiu que se criasen, sempre eu acho que sin a actividade daquela época e actividades como Historia da Lingua que permitiu esa coordenación, non habería, a mellor, pode ser que non houbese todas as cousas que hoxe. Esta obra, naquela altura, permitiu unha acumulación de forza e deu unha proba boa de que o recreacionismo era capaz de facer cousas importantes, porque foi un suceso, tanto a nivel de cooperación como a nivel de resultado da obra, porque foi unha obra que vendeu 5.000 exemplares, unha obra en galego-portugués que na altura non era moi comuns e foi capaz foi durante moito tempo a obra de banda deseñada máis vendida da Galiza, durante moito tempo, durante máis de 10 anos. Por tanto, é unha obra que tivo ese valor. E alén diso, hoxe en día pode permitir a xente que non a coñece ou que non a leu contrastar a situación da lingua naquela altura e a propia filosofía do movimento recreacionista da época coa que temos hoxe, para ver como fomos mudando e tamén para poder tirar conclusións de como se pode no futuro facer novas cousas. Non pode servir como un elemento de análise para poder ver como éramos, como somos e, por tanto, como podemos ser. Eu acho que ese pode ser o maior tal. E alén diso tamén é unha obra de banda deseñada galega, que tampouco é que haxa moitas, é unha obra digna e é unha obra de humor, co cual moita xente pode botar unhas gargalladas e, alén diso, ir a aprender sobre algo moi importante, que é a historia da nosa propia lingua. Por tanto, é unha obra que entretén ao tempo que diverte.